As matinés do Principal regresan por terceiro ano consecutivo cun ciclo de música ao vivo para todos os públicos, co obxectivo de apoiar a vida diurna nos locais da cidade, renovando hábitos de consumo cultural e de ocio. E este ano volven as matinés, porque foron ata agora un éxito e seguimos adiante apostando por esta fórmula. E veñen con tres propostas, SES, Morgan e McEnroe. Esta proposta non só pretende dotar a unha cidade de contidos culturais e musicais, senón que busca ampliar o público e as audiencias. As matinés fomentan novos horarios que se axustan á conciliación da vida familiar e a posibilidade de asistir a concertos aos que doutra forma moitos non poderían acudir. E en este caso non, creo que son os pais os que son os que tiran dos nenos para que os acompañen e moitas veces, como xa pasou nestas dúas últimas edicións, a primeira experiencia musical de moitos rapaces en formato de un concerto pois se dan as matinés. Eu creo que iso é interesante e é a poñer en valor porque pois é a forma de crear públicos adultos responsables e que lle poñan un pouco valor a estas programacións que se fan. As matinés do Principal seguirán co seu formato habitual e abrirán cunha proposta galega o sábado 20 de marzo da man de SES, quen presentará o seu novo disco. O 27 de abril será a quenda da banda nacional Morgan. E para rematar o ciclo, McEnroe volve aos escenarios o sábado 19 de outubro despois dunha tempada de silencio para presentar de forma única e exclusiva o seu novo traballo. A cultura aquí en Pontevedra mantense con os precios populares, estamos a falar entre 14 e 18 euros, o ciclo completo son 45 euros, os tres concertos, que é menos que moitos dos entradas en solitario de moitos concertos que hai por aí, que un concerto solo, pois ás veces estamos a falar de máis de 45 euros, aquí son tres concertos de tres grandes actuacións. A oferta das matinés complementarase con diversas actividades e sesión vermú. Terán lugar os sábados ás 12:30 no Teatro Principal. As entradas para as actuacións están á venda en ataquilla.com e na Casa da Luz. Os menores de 14 anos teñen un desconto do 50% no prezo.